o Comdix. É a certificación galega en competencias dixitais que certifica oficialmente o nivel que ten unha persoa para utilizar as tecnoloxías dixitais tanto a nivel persoal como social e profesional. A certificación Comdix substitúe a anterior certificación Codix e amplía o seu alcance. Avalía as competencias dixitais a través de 5 grandes áreas que abranguen un total de 21 competencias. A certificación estrutúrase en 4 niveis: iniciación, intermedio, avanzado e especializado. Ten unha validez de 5 anos e pode renovarse unha vez transcorrido este período. Pode obterse de distintas maneiras, superando unha proba de certificación, mediante formación con aproveitamento activo e avaliación continua, ou a través de validacións ou equivalencias. Para obter a certificación, tes que ter 16 ou máis anos e acreditar os coñecementos, capacidades e aptitudes exixidas para cada nivel de certificación. Comdix é a túa chave para participar con confianza na sociedade dixital.